que atopa hoxe un galego e unha galega cando pensa en que decisión do seu goberno lle mellorou de verdade a vida. E o que atopa é preocupación, incertidume. Non hai pegada, nin rumbo, nin planificación, nin proxecto. Hai inercia de xestión e melloras dunhos poucos, por certo, os de sempre, que siguen vivindo mellor co resto. Mentres tanto, o seu goberno permitiu que se complicase cada vez máis a vida da gran maioría da cidadanía, a de quen precisaba, quizás máis que nunca, dun goberno con un mínimo de alma. Vostede, señor Rueda, está acostumbrado a lanzar moitos bonos. Hoxe ampliou o bono cuidado. Foi antes o bono peixe, o bono chándal, o bono rural, bono cultural mozo, bono térmico, bono autónomo, bono aluguer social. Hai moitos bonos. Visto o visto, voulle propoñer un bono novo. O bono goberno. O funcionamento... O funcionamento é moi sinxelo. O funcionamento é simple. Simple e sinxelo. Os cidadáns pagamos uns impostos e o goberno resolve problemas. Que lle parece? A metade xa está cumprida, pero sería fantástico que anunciase vostede que vai intentar cumplir ca outra metade. Señor Rueda, insisto, non ten modelo, o que sí ten é unha marca. A marca de Galicia, caridade. Caridade, que non confundir con calidade. Esa é a súa marca.